Daquela, a que ven o de roubarme os cartos? Preguntei enfadada cando xa non aguantei máis. Os cartos que ti roubaches e que pretendías que fosen para ti soa e non repartir con nós, dixo Ramón con sorna. Claro, nós facíamos todo o traballo. Interrompiume, aspirando paciencia, e seguiu ca historia. Como ti ben sabes, os cartos non dan a felicidade, e a María o que lle dá a felicidade é que o concellal non teña os cartos da Caixa Universal. E sobre todo, que o soto da Caixa Universal non quede libre. Digo eu que o entendes. Díxome como se fose evidente. Que ia entender eu? Vexo que non. Eu tamén tardei. Que importancia vai ter un soto no medio da zona cero, entre outros moitos, e que leva ali abandonado tanto tempo? A importancia está moi clara, sobre todo cando anda por medio o concellal de urbanismo, non? E debería sabelo ti mellor que a min. Os da zona cero expropiáronvos, pola declaración de zona catastrófica toda esa gaita. A maioría quedou contenta e satisfeita, e nin lle acorda o piso do centro, nin o ruído do tráfego, nin o camión do lixo ás 5 da mañán polas rúas estreitas. Despois, claro está, hai outra xente, como a ti, que por levar a contraria andades todo o día zona cero para arriba, zona cero para baixo. Antes había aqueles poboados marxinais, e agora estades vós. Ainda dades menos a lata, porque vós non saídes do gueto, e valedes de atracción turística. Cando se cansan de vós, buscan algo polo que metervos na cadea, que o hai, e punto. O dos cartos era unha excusa para meternos na cadea? Preguntei. Estás na cadea? Acabo de dicirche que tampouco sodes tan importantes. Era un paso de tantos, un beneficio engadido, como se tomas unha aspirina para a dor de cabeza e che cura a postura do dedo gordo, xa me entendes. Ou moi mal informada andas, ou sabes que o prazo para devolver as indemnizacións e reclamar as antigas pertenzas está a piques de vencer. Igual non, ti non tes nada que devolver. Como é obvio, ninguén fixo uso de semellante privilexio. Quen se vai querer meter en semellante pozo de escombro? Como tamén debería saber, unha vez remate ese plazo, o Concello pasa a ser o lexítimo e oficial dono de todo ese terreo. Pasa a mans públicas, por así dicilo. Liter venís, interrompín. Vexo que si estabas informada. Algo escoitei, pero pensei que era unha das excentricidades do alcalde, ou un bulo deses para rirse del que circulan por aí, como ser é ben posible. Iso non é o máis importante da historia, porque a obra vaise facer de todas. O proxecto foi aprobado no pleno ao pouco de completar o pago das expropiacións, e non só por ocorrencia do alcalde, senón por exixencia dos que puxeron os fondos como aval. Preguntaraste que ten que ver a Caixa Forte en todo isto. Pois sí, iso me estaba preguntando. Cando a Caixa Universal aceptou a indemnización multimillonaria, como poderás imaginar, renunciou a todo o que quedou ali, e como tamén ben sabes, non todo o que renuncia está disposto a facelo realmente. Non lle surxiu facelo antes, ou mellor dito, non o puideron facer antes porque tiñan que esperar o prazo legal para non ter que dar explicacións. Non contaban con que che levase tan pouco tempo, a verdade. Ou digo eu que non contarían. Eu desde logo que non, e María tampouco. Por iso tivemos que devolvelo ao fondo, por dicilo de algún xeito. Miroume entre paternalista e chamándome gilipollas, para que non se enterase ninguén. Afortunadamente para min, non lle contaches o dos cartos aos outros, así que non se enterou ninguén de que os cartos existen de verdade, que conseguira sacalos e que estiveron na rúa ao alcance de calquera. De verdade que a vinganza dunha concellala de cultura pode ser tan retorcida? Nin sequera vai recuperar o que che dou no cheque, según ti. A cousa non é tan sinxela como a o de roubar os cartos. Parte do contido da Caixa era a comisión do concellal pola concesión da obra á construtora da Caixa Universal. E o máis importante de todo, como sempre, é un maletín que estaba entre todos aqueles e que ti non sacaches. Un maletín contén determinada información que, ao parecer, pode cambiar o rumbo das cousas, dixo con misterio. Eu rin despreocupada, pensando que me vacilaba. Non rías, tes que devolver a baixar e sacar todos os maletíns que deixaches da outra vez, dixo moi serio. Non deixei ningún. Non nos custou nin nada sacalos todos, dixen. Estou falando en serio. Ei, para xa cas ameazas. Por certo, onde está Sandra? Como lle fagas algo enteras, te escoitas? Sandra? Non sei, andará por aí con Paco. A última vez que os vin foi na fiestra da tua casa. E agora que o mencionas tampouco volví ver a Paco. Paco éche moi amoroso, igual a convenciu para ir de lúa de mel, dixo moi suxerente. Daquela, a que viña iso de que ia perder máis do que me podía permitir? Eran falar, muller, parece mentira que non me coñezas, dixo restándolle importancia. Sí que te coñezo, sí. Por que me deixaches tirada nun banco ali diante do zulo ese dos helicópteros plegables? Non te deixei tirada en ningures, cando bailábamos desmaiácheste. Digo do desmaio por ser fino, porque o que tiñas era unha chea de coidado. Leveite a túa casa, deixeite no teu piso, na túa cama, soa, ata onde eu sei. Xa, dixen mirando o enfite, para descubrir se mentía. O primeiro instinto foi crelo, pero extrañoume a tranquilidade ca que escoitou helicópteros plegables sen inmutarse, como se fose do máis habitual.
Ademais, eu non bebera nin pinga, e non me desmaiei, ou sí, pero contra a miña vontade. Onde está o bosque ese que dicías? Preguntou todo natural, como cambiando de tema, tratando de restarlle importancia á historia do meu abandoo. Estamos chegando. Como pode haber un bosque aquí? Pois haino. Lembras os xardíns de Méndez Núñez? Non me jodas, iso non é un bosque. Non, claro, iso non. Pero por non se sabe moi ben que unha especie de Nova Zelanda, unha árbore moi alta chea de raíces que había nos xardíns, doulle por reproducirse, multiplicarse e estenderse. Agora é un bosque, casi unha selva. Porque ti o digas. E non se ve desde Santa Cristina? Sí que se ve, pero que a marea chea parece un xardín. Xa me tarda en velo. A verdade é que o tomamos con calma. Das tendas centrais ao bosque non había máis que uns 15 minutos con bo paso e son moitas pozas, pero Ramón non era capaz de andar e falar a un tempo. Se eran frases pequenas, sí, pero cando collía o ritmo do relato, paraba e explicábase todo, como se non fose capaz de facer dúas cousas a un tempo, ou como se que a súa énfase quixese convencerme de que a historia que me estaba contando era certa.